todos e a todas. Para min é un placer enorme estar aquí en Vilagarcía. Para min esta vila, esta cidade, é algo importante. Lembro un poema que teño escrito, creo que no ano 98, no ano 99, no que facía referencia a unha cousa que me impresionou moitísimo de aquí de Vilagarcía, e eran os lindastres estes xigantescos que hai no Porto. Lembro un verso, non lembro exactamente como dicía, pero falaba deses monstros de ferro que estaban no Porto de Vilagarcía, e era un poema, pois, creo lembrar do ano 98 ou no ano 99, fora unha das cousas que máis me impresionaron. Bueno, quero dedicar este premio, como sempre fago, a miña familia, parte dela está aquí, a Cris, a Xiana, que está por aí, hoxe faltanos a Roa, cuestións de Antroido, e como sempre tamén a meus pais, que hoxe tampouco están aquí presentes. Moitísimas grazas aos organizadores, a Mesa das Verbas, ao Concello de Vilagarcía, a Deputación, creo que os digo a todos, ao centro comercial, verdade, creo que os digo a todos agora. Eu considero que é moi importante ese tipo de eventos, sexan pois premios ou recitais ou como se pode vivir sen poesía? É casi imposible que haxa unhas entidades públicas e privadas que de alguna maneira pois consigan levar isto a xente, pois sempre é algo de agradecer. Vou proceder logo coa lectura desta estancia baleira, e di así. Eu que sou malo lonxe, o cerca que sou ben, pero así nunha distancia media sempre teño dúbidas de se tirar os lentes ou non. Creo que os vou tirar. Hospital Psiquiátrico 3/745, cuarto 23. Abro os ollos na mañá desde o cubo branco. Dormí perfectamente. Negarán esta evidencia para justificar as paredes alrededor de min. Son a diferente, a que racha coas normas, a monstruosidade. Aparto as abas e fixo ledicia. Unha das ordes é a que percebe, outra a somnolencia. Sair ao corredor, despois percorrer 20 metros e sentar na cadeira, engulir o almorzo tal se estivese na casa, erguerse e tomar a medicación. A primeira xuntanza da xornada co doutor. Dormiches ben? Moi ben, respondo. Asistir aos obradoiros, limpar a estancia, xantar, terapia de grupo, tempo libre, cea, lectura e TV. Experto, chea de suor, que aconteceu? Cal foi a miña culpa? Non me acomodo, nin desexo facelo. Nunca o farei, nunca o farei, nunca o farei aos costumes sociais que, así, sen máis, e sen lógica alguna nos inculcaron. Se de pequena bebí o leite como a un can quero beber o leite. A folla do ameneiro cae enriba da miña roupa luída. Penso desde o xardín da infancia en todas as persoas que ergueron esta cidade. Son a tola, a negra erguendo o puño en Harlem, a Palestina amamantando a un fillo que dificilmente sobrevivirá. Son a Dorna onde o meu pai faenaba, son que entreme de medo desde a barricada en Derry. Son o cúmulo de carne humana nos campos de concentración polacos, o mulime na corte, o prazer no interior. Apaño con todo cuidado a folla do ameneiro, esa, ollo cara a ela, falolle baixiño. Tamén estás presa, e meto na boca. Sábeme a folla do ameneiro, a natureza morta. Non intre, escoítase a bucina e a chamada do serán. Fantasmas percorremos o camiño de regreso ao edificio. Eu quería pel para coidar dela, e non alguén que coidase de min. Imosche poñer un tranquilizante. Vas dormir mellor. Xa durmo ben, dígolles. Berras pola noite, non deixas descansar as compañeiras. Imosche poñer un tranquilizante. Permito a dose. Sinto
como penetra, como adormezo, como chegan os espectros, como a enfermidade se apodera do meu pensamento, como roe no adentro. Observo desde fora do tronco a nena que algún día fun, chimpando polas corredorias neste mesmo momento, agatuñando pola cama e mofándose da epiderme que me cobre. É o inferno que anhelo, un bebé botando abaixo o cubo caleado que me mantén con vida. Mais ondas que creen conteime constancia que a flor que no texto medra perderá os pétalos en breve. Será a flor descomposición para o verme que agora fura nas veas da miña man esquerda. Rompe as falanxes, tronza tendóns apenas, chego a mover os dedos. A condición que me caracteriza é innata e non depende de vontade aprendida, e aínda que así fose. 3 veces por semana deixan que usemos as duchas, coas cámaras sobre nós tanto temen a agresividade que contra o noso corpo poidamos exercer en total silencio. De existir un instante alleo a esta construción arquitectónica, este é. A auga non acha estrutura na cara sentar. Quixera fuxir deste lugar máis a onde ir. Gracias.